O Concello da Pobra publicará guías de viaxe para difundir o camiño da orixe. Co fin de dar un pulo a esta ruta alternativa, farán tamén un mapa co trazado. O camiño da orixe avanza no seu proceso de expansión. Nun dos anos onde se bateu o récord de peregrinos nesta ruta, o Concello da Pobra creará guías de viaxe para axudar na súa difusión. O presidente da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago do Barbanza e Sar e a secretaria da entidade visitaron o consistorio pobrense para informar dos avances deste proxecto. Dende o equipo de goberno afirman que seguirán contribuindo neste tipo de medidas a través da maquetación das guías. Poderás acceder a elas nas oficinas de turismo das localidades polas que pasa o camiño. O Concello quixo contribuir a axudarlles a que pudesen levar este proxecto de guía adiante. Non nos o que lle pagamos a maquetación e tamén os puxemos en contacto coa Diputación para que se pudese imprimir. Esta guía se fixo en 2 idiomas, en castelán e en inglés, físicamente, logo no QR hai máis idiomas, e vai a estar, eles decidiron que, nos parece correcto que estén a disponible da xente en todas as oficinas de turismo polos que pasa o camiño. Creo que tamén ao final vai a estar en Santiago de Compostela. E nada, eso é unha maneira de axudar a que a que eles tamén sigan adiante, que puderan facer as guías, e é un pouco o noso compromiso, non? Queremos que o camiño tamén siga adiante e creo que tamén precisan a axuda dos concellos e por eso se lle prestou. No que vai de ano, 770 viaxeiros optaron polo camiño da orixe para chegar a Compostela, o que marca un máximo histórico nesta variante. Aínda que só pasaron 3 anos dende que a Igrexa deu o visto bo ao trazado da orixe, os concellos implicados son conscientes da importancia a futuro que pode ter para as vilas. Creo que lle queda un largo camiño, nunca mellor dito, pero sí, cada ano vai collendo un poquinho máis de forza, non? Todos sabemos que cando empezas un proxecto non é doado, non é fácil, sobre todo demais o camiño de Santiago que estaba moi orientado a outras zonas, entonces, vai lento, pero eu penso que é mellor eses pasos lentos e seguros e que cada ano afiancen un pouco o camiño a que fose ao mellor un boom e desaparecese o ano seguinte, non? Entonces, sí, creo que lle queda traballo por diante, por eso aí tamén entre todos facer que non desaparezca, sino que vai a máis, pouquiño a pouco, e nada, pico e pala, eu creo que é o que lles queda, que nos queda un pouco a todos. Agora, coa vista posta no 2027, o seguinte ano santo, os concellos da Orixe e Barbanza pretenden gañar forza neste tempo para consolidarse como unha alternativa no Camiño de Santiago.